unha celebración de longa tradición popular, sobre todo na provincia de Ourense. Iso sí, convén ir disfrazados do que sexa. Aquí o que se valora é o espírito participativo e as ganas de se divertir. Acompáñase sempre de unha boa mesa, unha cociña de volentosos pratos perfecta para preparar forzas que ten como protagonista o porco. De acompañantes as patacas, os grelos e os garabanzos. E de sobremesa filloas, orexas ou bica. Xinzo de liñas, pantallas, son os personaxes característicos do Entroido de Xinzo. Van coa cara coberta por uns pantallas. Unha máscara que nunca quita feita dunha soa peza, en pasta de papel e pintada cunha cara que recorda a un demo burdeiro. Ademais, levan un par de globos feitos de vexías de animais que golpean constantemente un contra o outro, producindo un ruido incesante que chega a asustar. Verín manda o cigarrón! Hoxe vestirse de tal vestimenta é un honor. Moitas veces transmitidos de pais a fillos. Vestirse de cigarrón é todo un ritual e precisase a axuda de varias persoas. Leva un elaborado traxe que pode pesar hasta 25 kilos e unha fusta que utiliza sen miramentos. Viana do bolo. En Viana do bolo a androlla é un exquisito embutido de porco, típico da comarca. Os outros protagonistas son os bateiros. A carota remata nun impresionante penacho e leva un traxe multicolor de fitas de seda. Os folións son comparsas de 30 ou 40 persoas de todas as idades. Están armados de tambores e ferramentas agrícolas que poñen a banda sonora ao carnaval, percorrendo rúas e aldeas xunto cos boteiros. Madama e Galán son os personaxes característicos do Carnaval de Cobres, acompañados dunha charanga, percorren o municipio, levando con eles a festa ao baile. As madamas visten camisas saia brancas, medias finas con zapatos negros e sobre o peito, o peitoril, unha especie de exquisito bombeiro sobre o que se xeitan nos colares. Na cabeza un espectacular sombreiro, unha obra de arte que pode levar un mes de traballo, a pesar 7 kilogramos. Os galáns compiten en elegancia coas madamas máis co sombreiro máis pequeno que o das damas.